solamente que viñades, porque canonte que está o que decía un pouco Pilar, non? Pois era gracia que estares aquí. Eu, bueno, pois, como ben decía María Xosé, esta é unha actividade, en realidade, contaba agora con Suso, comentaba que na original era moito máis ampla a exposición, mas fixose esta reducción para que poidera andar un pouco neste formato reducido, para que poidera andar polos centros de ensino, polas asociacións, bueno, pois por toda a Galiza, non? Que se pretendía, que agora pois iso está moito máis comprimida, non? Bueno, en 2013 comezou a pensarse nesto que podería ser un proxecto. Viñera Aurora Marco dar unha conferencia a Pontevedra, precisamente a raíz do seu diccionario de mulleres galegas, pois veu falando desas mulleres que eran de Pontevedra e que figuraban un pouco no seu diccionario. Bueno, pois a partir de aí, cando Esbará, como concelleiro de Patrimonio, pois empezamos, el formou unha equipa e entón pois empezamos a traballar nisto. En 2015 faise a exposición, está na Praza da Ferrería, e a verdade é que foi, como decía ela, actuamos 3 persoas coordinando, Monse Fajardo, Elena Torres e eu. Foi un traballo verdadeiramente, inmenso, mas moi gratificante, porque en realidade nós éramos coordinadoras, mas o traballo foi toda a sociedade en sí, o sea, foi un traballo coral, porque tivemos que botar man de cantidad de documentación que existía nas asociacións culturais, nas vecinais, nas asociacións vecinais, xente particular que se achegaba, que empezaba xa o ruse por aí de que se estaba preparando algo, e achegaba documentación, fotos que tiñan, e tamén, pois, o Museo de Pontevedra, por suposto que aquí hai fotos, non, que pertenecen, pois, eso, Pintos, Tagara, un pouco, xa, as fotos de época que estaban en mano do museo. Entón, esa, digamos, actuación coral foi tamén o que permitiu que despois a Praza da Ferrería, onde estaba ali no mes de abril e maio, pois se convertera, se é un centro de encontro, mas eses días era un centro de encontro cunha historia moi particular de Pontevedra, non? A historia destas mulleres que existen en todos os lugares. Eu, a verdade, veño falar desde Pontevedra, pero aquí, como ben decías, na Coruña, en todas partes, se pode moi ben investigar e botar luz, non? Deitar luz sobre esa escuridade que hai, sobre esas páxinas que ainda están en blanco, non? Era emocionante, a verdade, ver como persoas que se achegaban e recoñecían ali a súa nai, non? Está aí Olivia Fariña, por exemplo, unha muller que pertenecía a unha familia da Moureira moi represaliada, e vive Ramona, a súa filla. Bueno, pois todas as mañas esa muller a mí me emocionaba porque ia mirar a foto da nai ali na exposición como unha homenaxe que ela lle rendía. En todos os actos que fixemos naqueles días, ela falaba do que representaba para ela e como botaba en falta que a súa nai non poidera ver esa homenaxe, que por fin recoñecía todos os sufrimentos, todas as represións e todas as persecucións que tiveron na familia, porque o pai de Ramona, os irmáns estiveron, pois eso, eran republicanos, estiveron escondidos, agochados, e sufrían, pois, cada X tempo, pois, a vixiancia na casa, entraban a revisar todo, etc. Era emocionante tamén ver como, porque fixemos tamén unhas visitas guiadas cos centros de ensino, non? E para min era, desde logo, xa o dos pequechos e pequechas de primaria, non? Que do último curso, viña e decían que iso de roxos e de roxas, non? Por primeira vez escoitaban, bueno, despois, por primeira vez escoitaban o que eles escoitaran, elas falar sempre de que na guerra houbera mortos, pero non sabían, por exemplo, que en Pontevedra, Consuelo Acuña e Dina Lodeiro, pois foran asesinadas tamén. Eran verdadeiramente cousas moi interesantes para vivir experiencias, se vos digo, moi gratificantes. Había a foto esta da muller da Marinense e da Vilagarcía que raparon, non? O sea, nunca escoitaran falar da represión, como se exercía sobre o corpo da muller, sobre a figura da muller, non? Esa represión específica para as mulleres, o rápido pelo, non? O que representa, e nunca viran e non escoitaran falar de que se les grababa na fronte do HP, non? Os máis proletarios.
Isto, para min, o sea, era, desde logo, foi das experiencias mellores ver como esta xente viuda, o sea, se achegaba a esa outra historia, non? E, bueno, xente viuda e xente adulta, non? Porque houve tamén, pois, anécdotas moi interesantes, como xente que chegaba e recoñecía nai nunha foto que ela non coñecía, por exemplo, aquí non está, pero, bueno, a de unha mestra, María Meixeiras, por exemplo, que a nai exercera como mestra en Xeve, ela non coñecía aquela foto onde estaba a nai con todo o seu alumnado, non? Entón, pois, quería conseguir aquela foto. Unha enfermeira que agora debe ter sobre os 80 anos, aparecía tamén aí nas mans que construen o mundo ou algo así, e unha das persoas traballadoras, e ela, pois, tamén ao ver salir recoñecida, bueno, pois, pediu a foto, non? Quero dicir que tamén foi un lugar de descobertas, e xa non digamos para toda a xente, pois, escoitar por primeira vez o nome de Isabel Barreto, non? Almiranta, escoitar o nome de Chichana Patiño, unha aviadora, non? En Pontevedra. Entonces, bueno, era moi interesante porque dun xeito moi, digamos, ameno, non? Entre aspas, iba coñecendo esa outra historia e se ian interesando por ela, non? Que verdadeiramente o que nos interesa precisamente, pois, é visibilizar todo eso que está oculto. En realidade, a parte da, bueno, a exposición, durou eses meses, máis despois o que se fixo foi a publicación disto que, como decía María Xosé, pretende ser, pois, unhas achegas á historia das mulleres de Pontevedra, unhas achegas á historia de Pontevedra, e recolle diferentes actividades que tiveron lugar a parte da exposición, non? O sea, durante o ano, diferentes charlas sobre colectivos, sobre mulleres como, bueno, as represaliadas, sobre as pioneiras, sobre o tema do ensino tamén. E, bueno, pois, nesas actividades se facían, como se seguen a facer ainda agora, pois, diferentes homenaxes. Aí tedes a das traballadoras da Pontesa, non? Facendo asas. Un pequeno acto no que se recollía, pois, eso, os testimonios destas mulleres. E as telas. Hasta que vinieron os de Pontevedra. E os maderas están. Claro, aí, bueno, había rivalidade que as de Pontevedra, porque as de Pontevedra chegaban e sabían debuxar. Entón, bueno, ocurriu sempre que as de Pontevedra se viñan. E, bueno, eso era un corte aí, e agora, bueno, teño que volver. Outra homenaxe, outra pequena homenaxe que se fixo, pois, foi a das costureiras, por exemplo. O sea, que durante, desde o minha nai foi quen me puxo na banda, que fora a coser, para que non quedara a perna, como ela non quería. A costureira na forma de ascender, de salir, de mellorando, a cualidade de vida que tiña a mulher. antes de que estaba mal. Historia, sí. Eu quería ir para máis tarde, eu vou por no, eso, me gustaba estudiar, pero eso non pasaba ni por imaginación a casa. Eso non era, non, era a maestra que tiña que mandar no instituto, pero eso non, nem se ocupaba. Entonces, como cosa, a un taller, na Plaza do Río, hasta os 18 anos. Aos 18 marchei a coser polas casas en Pontevedra, hasta que me casei. Despois de casar foi un ano, pero despois xa cosí na casa. Bueno, aí temos, non, outro dos pequenos actos que houve. E despois, bueno, pois hai homenaxes que se realizan, pois eso, ás persoas represaliadas, a distintos colectivos. Este xoves comentaba, bueno, este xoves pasado non estaba en Pontevedra, pero se presentaron as liñas do que vai ser este próximo curso, non? E entón, pois, o que se fixo, esperade que busco por aquí, bueno, presentáronse as liñas do vindeiro deste ano, de 2018. A ver.
Ben, as liñas do traballo que ia ser o proxecto Memoria das Mulleres en 2018. En realidade, en principio, seguir un pouco ca investigación, non? En todos os eixos nos que se está traballando. En segundo lugar, difundirlo, traballar o tema das redes, mas tamén diversas publicacións que se están a facer durante todo o tempo, non? Vego aquí, como exemplo, un monográfico dedicado a Amalia Álvaro Gallego, non? A viúva de Alexandre Bóveda, que se fixo tamén unha homenaxe. Despois o de Josefina Arrunti, cando se inaugurou tamén un xardín co seu nome, porque se está traballando tamén o tema, non? Do Rueiro. E a viúva de Tafal. Despois, por exemplo, esta publicación, xa que se están continuamente, non? Co tema de, Memoria das Mulleres, sempre. Unha homenaxe que se fixo ás mulleres represaliadas e resistentes de Pontevedra, non trouxen todos, non? Porque temos aquí toda unha serie de materiais que se están a facer, se difunden. E logo xa, para este curso vaise traballar o que vos decía, primeiro na investigación, logo na divulgación, e, en terceiro lugar, seguir tamén un pouco co tema das novas, o que decías, a divulgación, as novas tecnoloxías, traballar o das publicacións estas e traballar en tres feitos, que son, en primeiro lugar, das mulleres creadoras, intelectuais, artistas, científicas. En segundo lugar, o tema dos colectivos veciñais que participaron en diferentes movimentos sociais, non? Digamos que a oposición ás dragas dos areais de Ponte Sampaio por parte das mariscadoras, a oposición á construcción da autoestrada, ali en Ourizán, entón a oposición tamén a pagar a cota sindical que había, non? Alá polos anos 50, que era obligatoria para todos os labregos, non? Das irmandades labregas. Todos estes colectivos nos que a presenta das mulleres foi moi importante. Precisamente estes xoves ten lugar unha conferencia sobre este tema, non? Entón, estes van ser os... E logo xa, o terceiro eixo, o da represión das mulleres, non? Porque aí, ainda hai que seguir. Verdadeiramente sempre decimos que son todas as que están, non? Por suposto que sí, pero non están todas as que son. Queda ainda moito traballo por facer. Sabedes que unha vez que se empeza a tirar do fío, mesmo a xente, tamén é moi importante o cambio, como muda a xente de actitude, non? Porque ao principio era bastante difícil, mas despois resulta que ias por aí e decía, anda, pero se eu teño unha avoa que foi represaliada, que tivo que agachar a un fillo que non sei que, ibas, e, hai xente que ainda é reticente a falar, por suposto, mas o que sí é importante é como a xente toma conciencia de que verdadeiramente hai que deitar luz sobre todo esa historia oculta, non? Tanto no caso da represión, como no caso desas vidas que existen aí, porque antes falaba tamén un pouco da reacción, non, da xuventude, e era un orgullo ver como moita xente cativa decía, pero esta é a miña avoa, e decía, e que fixo? Pois mira, está aquí, está represada, ou seja, todo iso eu creo que chega moito máis directamente ás mentes, non, da xente nova, que ao mellor moitas actividades que estamos a facer, que son necesarias, non digo que non nos centros de ensino, mas que escoitan xa como ladaíñas aí repetidas, non? Eu creo que ao ver ali a súa parente, non, a avoa, a bisaboa ali, reflectida, tamén era como un punto, digamos, un campanazo aí na súa mente para valorar, para darlle o verdadeiro recoñecemento, non, a esa vida. E agora xa, empezando cas pioneiras e cas rebeldes, temos que plantearnos un poquinho a orixe desa necesidade. E nas rúas de Pontevedra, como en todas partes, temos o que eran os libros abertos, os libros de pedra, non, da Idade Media e posterior, con todas as representacións religiosas que existen pola Galiza adiante, no granito, nos tímpanos das igrexas, nos capiteis, non? Vemos aí a concepción que tiña a Igrexa Católica do corpo da muller, non? A raíz precisamente do tema da expulsión, non? E, o tema da simboloxía do corpo da muller como orixe do pecado,
E vemos que, en realidade, pois, noutros en unha representación dos tímpanos ou das... Sobre todo eran os capiteis, non? Onde aparecían aquelas figuras grotescas, onde sempre o corpo da muller pois, está asociado ao pecado, nomeadamente ao da concupiscencia, non? E da luxuria, símbolo, pois, eso, do mal, non? Da tentación cara ao home. Existían tamén pois, eses corpos que tiñan a parte superior feminina, máis a parte, digamos, a parte inferior pois, representando un animal, non? Podían ser as arpías, como aves de rapiñas, podían ser as sireas, que en principio pois, eran tamén elementos malignos, non? Seductores, que, bueno, temos un ben na mitoloxía, non? Habéis tratado ao mastro para non sucumbir ao encanto dos cantos das sireas, non? Ao feitizo delas. Mas despois, este personaxe, non? Das sireas, convertiuse xa en algo benigno, non? E temolas xa, pois, aparecen na heráldica, non? Como representando esas mulleres que salvaban, non? Eses seres mitolóxicos que salvaban aos mariñeiros nos naufraxios. Este escudo pertenece, está nunha casa en Pontevedra, vemos aí a serea como tenante do escudo que está no pazo dos Mariño Lobeira. Na Idade Media, pois, a muller tiña dúas saídas ben claras, que eran o mosteiro ou o matrimonio, non? Aí temos representación das monxias de Santa Clara. En principio, en Pontevedra eran as clarisas, a comunidade que había, pois, feminina, logo estaban os dominicos e os franciscanos, non? Estas mulleres, que en realidade, pois, tiñan un gran poder, non? As abadesas representaban verdadeiramente todas as sociedades religiosas, pois representaban un poder político, un poder, político social, económico e cultural. A idea da muller na Idade Media pois está como moi distorsionada, non? Porque en realidade a cultura estaba máis unha vez pois en mans dos monxes e desde logo a ollada era totalmente androcéntrica, non? Entón era unha ollada moi particular, mas o que sí está claro é que a presenza da muller no eido, por exemplo, da artesanía, no eido da produción, no eido do comercio, pois era xa importante, non? Sobre todo nas mulleres aquelas viúvas que tamén se encargaban despois do negocio que tiña o home. E como mulleres tamén con certo poder temos que destacar aquelas mulleres que se dedicaban a sanar e a curar a xente doente co uso das plantas medicinais, non? Esas sanadoras que exercían como unha certa xerarquía no pobo onde vivían, porque eran unhas mulleres que poseían un certo saber ancestral que iban transmitindo de familia en familia e elas eran quen de exercitarlo. Que pasaba? Que a mínima, coa chegada da Inquisición, como ben sabedes, a mínima disculpa valía para que foran denunciadas e que sufriran todo un proceso de persecución por parte da Inquisición, do poder civil e eclesiástico aliados, contra a caza do diferente, porque temos que aplicar a caza das bruxas como non a perspectiva de xénero. Esas mulleres que representaban algo totalmente diferente ao que era a muller sumisa, que estaba traballando na casa, no agro, ou mesmo no comercio, pero esta muller era independente, libre e rebelde, porque aparte de certos bens que iba acumulando a cambio de practicar esa profesión, entre aspas, pois resulta que tamén tiñan ese saber que as facían totalmente independentes. Había que ir a polo diferente, por suposto, na época en que todo o mundo podía ser acusado de ir en contra das normas, o tema das heresías, etc., pois era moi fácil acusar a estas mulleres de prácticas demoníacas, de ter relacións co demo, de celebrar aquelarres, pois ás veces parece ser que sí, por medio do centeo, que acababan un pouco como alucinando, acusábanas de envenenar a xente, precisamente porque había intoxicacións a veces, con ese fumo. E temos aquí, por exemplo, pois, non hubo remedio, estaba o fuerte de Godra, adicado precisamente ás bruxas, vemos a muller co capirote totalmente ridiculizada, detrás están os inquisidores, e logo xa a poboación, pois, mofándose. Ela non teño fotos das de Pontevedra, pero aquí temos, pois, un acto de fe na Praza Maior de Madrid,
En Pontevedra houve 3 mulleres que foron Bastida García, Leonor da Fonte e Ana Rodríguez. 3 mulleres que foron acusadas de ser bruxas. Bastida García de algo tan ridículo como de ter relacións co demo. Foi acusada a primeira vez, entón lle prometeron que se ela admitía todas esas acusacións de ter relacións con Satán, pois que a perdonaban. Admitiu todo iso e resulta que non a perdoaron. Entón, a segunda vez mantívose e, pois foi actualmente apuntada, non? A levaban a Santiago, en Pontevedra os domenicos, non? Que eran ali en San Domingo, onde executaban, digamos, o primeiro paso, despois se enviaban a Santiago. Normalmente tamén, como había que manter toda esa parafernalia, se lles incautaban os bens, porque como eran mulleres que tiñan certo poder, pois tamén temos o caso de María Solino, non? Por exemplo, os que eran Cangas, e, por toda Galicia existen. Estas 3 mulleres en Pontevedra, pois tamén sufriron todo tipo de persecucións. Leonor da Fonte, e falo de 1652, ela foi acusada tamén de emplear remedios, decían que empleaba, celebraba cerimonias supersticiosas e que empleaba uns remedios un tanto sospeitosos para curar as enfermidades. E logo Ana Rodríguez, por exemplo, que morreu en 1609, esta muller pois é moi curioso porque sufriu diferentes acusacións. E, resumindo así, a parafernalia era que avisaban de que había unha persoa doente e entonces ia entonces levaba, nunha especie de tarro de agua quente, non? Unha cacerola de agua quente, 3 carbóns, ese era todo o ritual, auga con sal, botaba aí e logo unsía a cama da persoa doente, acompañada sempre por unha moza virxe que levaba unha vela encendida e entón ela iba pronunciando toda unha serie de oracións, de rituais que, eran baite dai, baite desta persoa, por exemplo, para a pena de ouviña, baite pola gracia de Deus e da Virxe María. Esa era unha das letanías que recitaban. Curiosamente, iso foi chamada por unha persoa doente, esta persoa non curou e entonces a persoa colleu e a denunciou. O caso de un cura, por exemplo, que aparece no Cipriano, como tamén é denunciante, e é paradóxico porque un cura non podía acreditar que solicitara os servicios dunha bruxa, ou seja, que era contradictorio totalmente. Este cura, cada vez que pasaba polo Campo Santo, escoitaba uns espíritus que o insultaban e que o ameazaban de morte. A bruxa, Ana Rodríguez, díxolle que en realidade se trataba de outro cura que se morrera e que o quería levar con él, que quería matalo. E o cura, ao ver que lle conta todo isto, tamén aproveita e lle consulta que ten a nai doente que está enferma dun ollo. Mas logo, como a nai non cura, pois entonces o que fixo foi denunciala. E, en terceiro lugar, unha muller que tamén tiña o home moi maliño, resulta que requeriu os seus servizos e ela lle aconsellou que dormira co home cunha vela pegada aquí na cintura. O home morreu e entón ela colleu e denunciou. Ana Rodríguez foi tamén desterrada, foi azoitada, aplicaronlle diversas torturas, entre elas a da mancuerva, esta que estiraban os corpos que poñían. E, ela estivo a piques de morrer, tiveron que deixar para outros días, adiar un pouco toda a tortura e logo ao final seguiron martirizando e logo xa a desterraron. Vemos que en realidade tratábase de mulleres con poder que había que eliminar. Mulleres con poder temos tamén as mulleres benefactoras, mulleres que, ao quedar viúvas, testaban unha parte das súas riquezas, as adicaban a certos sectores da sociedade que tiña alguna necesidade. Por exemplo, o caso de Dona Maior, este caso un pouco singular, porque ela rexentaba os baños públicos. Os baños públicos normalmente eran unha zona un pouco siniestra das cidades onde sectores marxinais acostumbraban a actuar por ali. E Dona Maior no século XIV, cando morre, testa e deixa
a rexencia, non? O goberno dos baños públicos para as monxas de Santa Clara, cousa que, era un bo negocio. Elas se tiñan un bo negocio porque ademais facían viño, bueno, tiñan unha serie de negocios elas, e lle deixou precisamente tamén o dos baños de Santa Clara. Esta precisamente é un grabado, como vedes, da época da Sociedade Arqueolóxica, non? Que, diferentes dibuixantes, antes falábamos de Carmen Mariano, non? Precisamente ela, falaremos despois, tamén colaborou ca Sociedade Arqueolóxica. Este é de Alcoberro, pero bueno. E aquí temos outro diseño de Alcoberro para falar de unha outra benefactora que Teresa Pérez Fiota, esta muller acaudalada tamén, que era viúva, e destina uns solares no centro de Pontevedra e a plaza de Curros Enrique, non sei se dades conta, para fundar un hospital. Claro, falamos dunha época na que había en Pontevedra 3 hospitais, non? E isto foi no ano 1439, non? Teresa Pérez Fiota deixa o solar e deixa tamén unha cantidade. Esta é en realidade a fachada da igrexa do hospital, non? Que hoxe en día xa non existe, pero deixa tamén unha cantidade para o mantenimento do hospital e, curiosamente, hasta di canto hai que darlle de pan a xente que está enferma. Fai algunhas recomendacións moi, dicindo que a xente ten que estar aseada naquela época, que non sei como podía ser, pero que, sobre todo, que non deixaran entrar aos borrachos, porque iba a manchar todo. Ademais, se describe ali, non? Deixa unha cantidade para o pan e logo tamén para, di o que debe ser a ración de viño, non? E fala do viño da ulla, non do ribeiro, porque é máis caro, claro, xa daquela. Ben, agora temos aquí outro caso, non sei se vos dades conta, este é a Casa das Campás, que ainda existe en Pontevedra. Esta é a igrexa de San Bartolomeu o Vello, e aquí agora está o que é o teatro principal. Ben, pois nesta igrexa, nunha das capelas, se impartiron clases da segunda aula de gramática. Existía xa unha, pero esta muller, que é Ana Álvarez de Montaos, pois vai donar os cartos tamén para que se cree esta segunda cátedra de gramática, destinada a xente sen recursos, non? Porque daquela ben sabedes que, moi pouca xente podía estudiar e, por suposto, que, así que danzas tampouco eran, non existían moito, pero sí que en todas as capas sociais sempre houve xente que quería, digamos, que adquirir unha cultura para logo ser ten de poder impartir clases ou de poder chegar a outro estatus. Ben, ela en 1593 fundou a segunda cátedra de gramática, deixando, pois, unha cantidade económica para que aí se poderan impartir clases. Como anécdota do que era a optimización dos recursos na época, comentarvos que aquí nesta igrexa tamén se celebraban os plenos municipais, ata que houve un concello en Pontevedra, pois se celebraron aí. Os importantes se celebraban na igrexa de San Francisco, non? Que era máis ampla. E no século XVI chegamos ao mundo xa das mulleres tamén intrépidas e, por suposto, pioneiras. E temos o caso de Isabel Barreto, que saiu daquela, pois, co seu pai e cos irmáns, saíron das costas de Pontevedra cara ao Perú e foron participar precisamente na descoberta dos novos mundos, non? Isabel Barreto foi inmortalizada a súa historia por Robert Grace en Las Islas de la Imprudencia, nunha novela. Ela era unha muller que pertencía á nobleza galega, tiña unha formación tamén importante, sabía latín, e, chega alá e, en primeiro lugar, está como dama de compañía da esposa dun virrei ali, e casa con Álvaro de Mendaña, que era un home que era do Bierzo, un leonés do Bierzo, que tiña xa permiso do rei para poder participar en todas as expedicións e na descoberta dos novos mundos. Desde logo, a presencia femenina era algo moi prohibido en todas as expedicións. Mas Isabel foi quen de impose e decir que ela quere participar nas expedicións co seu home.
coa casualidade de que nunha das expedicións o home cae gravemente enfermo, entón anomea a ela almiranta. Isabel Barreto foi a primeira almiranta e ademais era, bueno, pois, como podedes darvos idea, pois tivo moitísima sona o feito de que unha muller fora quen de actuar como almiranta. Ademais, o caso foi que tivo varios actos de sabotaxe, porque a tripulación non admitía que unha muller fora quen de actuar ela mandando sobre eles, non? En realidade era curioso porque era acumada como a raíña de Saba, porque, bueno, gostaba de vestir as mellores galas da que fora en plena expedición e tamén de poñer as mellores xollas, pois que xa que non se privaba de lucirse. E é moi, bueno, relevante xa a descripción que fai dela Fernández de Quirós, que era o piloto maior da expedición, e a describe como unha muller que xa de vos como están os estereotipos aí detrás, de carácter varonil, autoritaria, indómita e que impondrá a súa vontade despótica a todos. O sea, está así descrita, non? Bueno, como vemos, pois era unha muller que se impuso porque creía que o seu papel estaba aí nada máis. Logo, ao quedar viúva, volveu casar con Fernando de Castro, que era galego, que era da familia dos Lemos. Aí a súa historia, pois o que nos decía, foi recoñecida despois, inmortalizada por esa novela, La de la imprudencia. Falando do poder das mulleres e de, bueno, un pouco da evolución na historia, chegamos ao século XIX, no que, en realidade, digamos, que o feminismo desta época, en realidade estaba enfocado, sobre todo, a reivindicacións de carácter social, de tipo laboral, bueno, pois de tipo tamén de unha educación para todos e para todas, e, bueno, pois, digamos que o tema do sufraxio universal en esas alturas non estaba ainda como, bueno, pois o feminismo sensibilizado. Mas eu quero remarcar, como ben sabedes vos, que no proxecto para o Estatuto Galego que se elaborou en 1887, fixadevos ben, pola Asamblea Federal de Lugo, xa se incluía o dereito ao voto das mulleres. O sea que aí temos unha data que é moi interesante. E, pasando en esta época, temos que pararnos na masonería, non? Ese movimento que, en teoría, era un movimento que quería unha educación igualitaria, tolerante, libre para toda a sociedade, pero que, seguindo as normas de 1723 de Anderson, cando se creou este movimento, pois resulta que as mulleres non podían participar nas loxas. E temos en Pontevedra, precisamente como aquí en Coruña ou tamén, mulleres masonas que exixiron entrar nas loxas. Temos o caso aquí da Antonia Aldao, da familia dos Aldaos, que era unha das 4 linaxes que daquela pois elexían os alcaldes de Pontevedra. E a María Ernesto. A María Ernesto era a muller de Felipe Saiz e foi tamén a nai de Víctor Saiz Ernesto, que foi o primeiro catedrático de lingua galaico-portuguesa. Ben, estas mulleres, e tamén está, non teño a foto, Josefina Maquieira, que foi unha muller que participou en Pontevedra nunha loxa de Lenis número 7. Estas mulleres, tanto Antonia Aldao, anterior, como María Ernesto, participaron en Madrid en Comuneros de Castilla, na loxa de Comuneros de Castilla. E foron quen de imporse de dicir que a muller tiña que participar de todo ese proxecto. Claro, temos que tener en conta que se estaba tamén ao mesmo tempo a Institución Libre de Ensinanza, o sea, todo este movimento renovador, pois xa estaba pulando aí e tiveron que deixar o acceso á poboación feminina. E apareceron xa, nesta época, 40 mulleres galegas participando na masonería en Galicia. A María Ernesto divorciou do seu home, foise para Madrid, frecuentou, era unha muller con moitas impedanzas artísticas, frecuentou os círculos intelectuais, mas nunca esqueceu a educación do seu fillo, que quedara primeiro co pai, mas logo foi para Bueu e foi educado polos avós maternos.
E falando da Institución Libre de Ensinanza, chegamos á Residencia de Estudiantes, ou de estudiantes, non, perdón, a Residencia de Estudiantes foi creada en 1910, pero a Residencia de Señoritas que temos aquí está moi remodelada, porque non teño a foto de antes, pois chegamos a eso, a Residencia de Señoritas, un nome que non foi nada, desde logo, acaído, pero como estaba metida unha institución americana, non, polo tema de guerras e tal, pois puseronlle ese nome, non, Residencia de Señoritas, que foi un pouco, pois eso, imitando o que era a Residencia de Estudiantes, pois creou en 1930 a Residencia de Señoritas, co fin de, bueno, fomentar o acceso da muller aos estudios medios e universitarios. Claro, un tipo de, desde logo, xa de educación moi diferente a que se impartía no resto do Estado, non? Digamos que a Babeiro, xa da Institución Libre de Ensinanza, pois creouse aí todo un movimento renovador e innovador, non? E temos en Pontevedra dúas mulleres que foron Raquel Esteiro e Carmen Bugallo, que foron estudiar e residiron aí na residencia esta, non? Seguimos e chegamos xa ao mundo do ensino. En realidade, ese mundo do que falabas ti antes, e, bueno, hai que recordar que todo o que se puso, non, a Institución Libre de Ensinanza, todo o que se puxeron, todos estes movimentos que apareceron ao abeiro xa de, bueno, pois de todo esta corrente de libre pensadores e libre pensadoras, e temos toda unha serie de movimentos que cuestionaban o ensino tradicional, non? E, bueno, verdadeiramente estamos ainda no 2018 e habería moito que falar, non? Do que son os métodos de ensino. Pero, bueno, decir que, por exemplo, en Pontevedra houbo dous mestres, Enrique García e Manuel Martínez, que presentaron o método Frueben. De feito, hai un cole en Pontevedra que se chama Colexio Frueben, e que defendían esta metodoloxía que viña do trauxismo, que facía incidencia sobre todo sobre o tema da espontaneidade, da intuición no ensino, e facían tamén fincapé no tema do espazo escolar, non? Do que significaba para o alumnado pois ser, digamos, os amos do seu espazo, non? Falamos xa do primeiro ensino, non? Da xente miúda. Houbo toda unha serie de mulleres que, como en toda Galiza e en todo o Estado, pois que abrazaron, como non, con muitísimo entusiasmo todas as ideas innovadoras impulsadas pola Segunda República, non? Azaña sempre decía que a escola pública tiña que ser o escudo, era o escudo da República. Entón, estas mulleres pois se incorporaron activamente a toda esa innovación, que do que se trataba era de fundamentar as bases dunha cidadanía libre, crítica, non? E con un pensamento totalmente, digamos, tolerante e ademais con unha libertade de ideas, que era o que tamén viña da Institución Libre de Ensinanza, non? O da pluralidade de ideas. Guerrilleiras do saber, loitadoras a prol das ideas da República, na liña da Institución Libre de Ensinanza. Temos en Pontevedra unha serie de un grupo de mestras que participan en todo este movimento. Antes xa, bueno, pois xa empezou a aparecer, digamos, que xente vencellada aquí en Galiza, non? Co tema das irmandades, bueno, pois xa apareceron aí o tema do Seminario de Estudos Galegos, apareceron aí unha serie de mulleres xa presentes, ainda que en moi pouca cantidade. E temos a Josefa Iglesias Vilarelle, aí temos o libro do que ela naceu, eu creo que fora en Santiago, sí, máis logo foi traballar a Carnota como mestra e logo se veu para Pontevedra. Aí vemos mestra de Mourente. Josefa Iglesias Vilarelle, irmán de Antón Iglesias Vilarelle, ela, bueno, pois participa, bueno, milita, digamos, no Partido Galeguista, máis despois da fusión ca Fronte Popular, non? Pois entón, ela se vai para a dereita galeguista e participa xa de outro xeito, digamos, en todos os movimentos, está na dereita galeguista e aí o que fai, pois, actúa como
como tesoureira, non no partido, o sea, tesoureira contadora da xunta directiva. É unha das mulleres que tamén traballa no Seminario de Estudos Galegos e, bueno, pois, a par de traballar como ensinante, pois colabora tamén na sección pedagóxica. Falamos xa do ano 1921, Vicente Risco fala da necesidade de un manual para ensinar a lingua galega, a lingua e a escritura galega. Entón, ela se encarga de confeccionar este manual, o método de lectura, que se publicou exactamente en 1932. Que pasou? Ela, bueno, vedes que aí a ilustración é de Castelao, que pertence un dos dibuxos que está en nós, non? En realidade, bueno, o texto era ridiculizando a castelanización do ensino da fidelía galega, non? Este método, en realidade, era, bueno, sería un pouco as liñas tradicionais de ensino da lingua. Entón, plantexou moita controversia. A vosa paisana, precisamente María Barbeito, que naqueles momentos estaba co tema do método Montessori, non innovador totalmente, pois criticaba como se podía aplaudir a chegada deste método que en realidade seguía un pouco as normas do catón tradicional, non? Dos libros de escritura tradicional. Mais Vicente Risco pois foi desde logo un fiel defensor desta obra, porque que pasaba? Que ele decía que verdadeiramente por ser conservadora pois non requería do profesorado unha aprendizaxe ni unha formación para poder impartilo, entonces que era moi aproveitable. E, bueno, a verdade é que, ademais, o que si representaba este método era un gran avance, porque partía da realidade do neno e da nena, non? Da realidade do alumnado. Claro, nesa época xa vos podedes dar idea o que significaba, cando ainda agora hai moita xente que non cree nisto, non? En realidade, con un método conservador totalmente, sí que cuestionaba temas tan interesantes como partir da propia realidade do alumnado para poder despertar un pouco o interese cara á lingua, baseábase na lingua, baseábase na cultura, no folclore, na xeografía, como bases de aprendizaxe. E iso, pois, claro que era moi importante e, ademais, moi innovador, inda que fora desde unha metodoloxía, pois, conservadora, non? Pero xa vos digo que mesmo a TEO, non? A Asociación de Traballadores do Ensino de Ourense, que, bueno, era unha publicación da época da República moi importante a nivel de ensino, pois tamén a criticou duramente, non? Sería que foi moi controvertida, en realidade. Antes de chegar a esta mestra, pois vos falo tamén de outra autora que non teño o atlas, que foi Solina Muñoz Búa, que en 1914 publicou un atlas de xeografía para o ensino precisamente das escolas. Partía da base, ese atlas tiña 11 láminas e, bueno, pois eran para que os nenos e nenas dibuixaran aí e colocaran por todos os afluentes, os ríos, as cidades, as vilas, etc. E desas 11 láminas, 7 as dedicaba a Galiza, porque dicía que precisamente o neno e a nena primeiro teñen que coñecer a propia realidade para logo poder ampliar os seus coñecementos. E agora pasamos a outra muller, Ernestina Otero, a que se dedicaron, non teño aquí un monográfico, pero, bueno, se dedicaron unha homenaxe, un monográfico, bueno, houve diferentes actos alrededor da súa figura. Ernestina Otero naceu en Redondela en 1890, era en 1890, e esta muller pois fixo o magisterio en Pontevedra, máis despois sentiuse interesada polas liñas da institución de ensinanza e marchou a Madrid para ampliar estudos. En Madrid se creara a Escola de Estudos Superiores en 1911 e entón ela completou a súa formación ali, non somente na parte de letras, sino que tamén pois na sección de ciencias. Volveu para Pontevedra, ganou a cátedra na facultade, bueno, daquela era a Escola de Magisterio, e se quedou ali e estivo en algún tempo como directora. Esta muller, aparte de ser unha boa profesional, era unha muller comprometida con Galiza,
ca cultura, ca lingua e como non, pois coa política. Entonces era unha das mulleres xunto con, non me acordo como se chamaba ahora, María Cruz, me parece que era, pois asinaron o manifesto de intelectuais a favor do Estatuto de Autonomía para Galiza. María Cruz Pérez era outra, foron dúas. Ben, iso, por suposto, aparte de que militaban no Partido Galeguista, se vos podedes dar idea o que pasou, pois en 1936, co alzamento militar fascista. Esta muller xunto con as dúas irmás, que tamén eran mestras, figurouse na primeira listaxe de depuración. Entón, foi separada do ensino, xa en 1936, tivo que volverse para Redondela, e ali, bueno, decir que ela pois participara en toda clase de experiencias innovadoras que había, relato, pois, para non cansarvos, non? Simplemente o tema dos roupeiros escolares, foi unha gran defensora deses roupeiros escolares, sabedes que daquela había un ausentismo enorme nas escolas, e, bueno, xa nomeadamente na poboación femenina, non? Onde o analfabetismo, pois, era mayoritario. Para animar a xente a que enviara as crianzas á escola, pois se lles repartía calzado e roupa. Eses eran os roupeiros escolares. Ernestina Otero participou aí activamente, participou activamente tamén na formación de adultos, bueno, en diferentes experiencias innovadoras que houve, pois eso, na época da República. Foi represaliada, se tivo que ir para Redondela. Neses momentos, pois, comenzou todo en unha época xa de aldraxes, de insultos, de persecucións, o home enferma, e logo ela, pois, queda viúva. Queda viúva, e, bueno, pois, en Redondela, adícase o home era boticario, e adícase, pois, a dar clases particulares. Muller comprometida tamén, como non, coa República, pois, fixo da súa botica, na rebotica, fixo un roupeiro verdadeiro para a xente familiar dos presos de San Simón, non? O sea que axudaba a toda a xente que estaba tamén represaliada e botaba tamén unha man. Ela foi primeiro, xa vos digo, separada, logo se revisou do ensino, revisouse o seu expediente e mandouse para Ourense, exiliada, non? Doble exilio interior, onde está fora da súa vila, fora do seu medio, e logo iba por riba, pois, acompañada e rodeada de toda unha xente que non tiña nada que ver coa súa ideoloxía. Logo, no ano 50, revísase o seu expediente e se lle deixa volver a Pontevedra, onde seguiu exercendo ata a morte. Herminio Barreiro, pois, a define como unha muller símbolo de emancipación femenina e feminista da primeira metade do século XX. Bueno, está Ernestina Otero e pasamos a Daría González García. Daría González García, muller, bueno, naceu en Vigo porque o pai pertencía a unha familia republicana tamén, que sufriu, pois, tamén a represión. O pai estivo en Vigo, pero xa antes da República, estivo represaliado en Vigo e despois ela, bueno, xa fixo os estudos en Santiago, en Compostela, os estudios de Historia, non? Licenciouse en Historia, foi quen de pretender presentarse ás oposicións de asunto de instituto, máis como militara no Partido Galeguista non a deixaron, o sea, tivo esa represaliada deste xeito, en principio. Presentouse ás oposicións da Administración do Estado e a nai de Tuco Cerviño, digamos. Presentouse ás oposicións de Administración do Estado, entón veuse para Pontevedra e traballou nese eido, mas o que fixo tamén foi preparar, bueno, estudar magisterio. Entón así puido dar clases, crear unha academia, o Colexio da Inmaculada, e impartir clases aí, ata que despois xa puido integrarse como profesora de instituto, non? Bueno, pois é tamén muller moi activa, formou parte, bueno, foi fundadora da Fundación Alexandre de Bóveda, formou parte da Xunta Reitora da Fundación Castelao e estivo vencellada ao Museo de Pontevedra, non? Bueno, foi recoñecida, tamén participou na política, foi conselleira por Unidade Galega. E agora xa chegamos a outro mundo do ensino, que eran as clases particulares, non?
Temos aquí esta imaxe de Carmiña del Valle del Río, unha muller pois moi singular, moi curiosa, imaginadevos pois eso, nos anos 50 con esta vestimenta por Pontevedra adiante, e que, bueno, que era unha persona pois diferente, digamos, pintaba os ollos así como Cleopatra, sempre vestía con pantalós ou co pelo moi curto. E esta muller pois era natural de Cádiz, quedou orfa moi pronto e tivo que verse, bueno, pois un tío cura que estaba en Lérez, atruxo con ela, criouse aí con 2 fillos do cura, xa que se criaron todos xuntos. Foi unha muller, bueno, pois totalmente atípica, entre aspas. Ao principio a poboación empezou das clases particulares e ao principio, pois, por suposto, non era moi atizada. Ademais, eu creo que a reminiscencia do que era o sol de Cádiz e aquel clima, pois pintou a súa casiña ali nunha aldea de Pontevedra, pois con soles de colores moi rechamantes. Digamos que era unha muller, pois, moi diferente, por así decir, máis o seu bo facer e a súa, digamos, empatía co profesorado infantil gañou ao favor de todos os paisanais que non tiveron inconvinte de enviar as crianzas á súa escola, porque grazas a súa escola moita xente puido acceder despois a outros estudos. Ela non cobraba a xente que non tiña recursos, non? E por iso, pois, é unha muller que a recorda ainda hoxe en día por moita xente por Pontevedra adiante coa súa bicicleta, que aí non está adornada, pero que sempre a levaba adornada de guirnaldas, nunha casa, bueno, pois decorada daquel xeito, moi particular, pero que hai que recalcar pois o labor que fixo, non? Sobre todo no rural, e dándolle acceso á formación a moita xente que non podía, non tiña os recursos. E ademais era destacada precisamente polo seu amor á natureza e como infundía iso no alumnado, na higiene, por exemplo. Bueno, comentaban anécdotas de que estaban xogando no patio, aí na horta, e que sabía un carreguinho de formigas, pois que os mandaba separar todos, claro. Pois imaginadvos o que era para aquelas crianzas daquela época, non? Porque eu normalmente, se me dicían que non podía pisar as formigas, non sei, pero bueno, era un tipo de ensino que ela sí que inculcaba a xente, non? Ese cariño pola natureza e ese respeto. Ao lado deste mundo do ensino, pois temos a unha serie de mulleres singulares na vida de Pontevedra. Antes falábamos, non, de Carmen Baviano. Carmen Baviano, pois, era pintora, bueno, estudou nun instituto ali en Pontevedra e recibiu, pois, clases de Vives, catalán, e xa destacou no mundo da pintura, non? Participou en diferentes exposicións que tiveron lugar en Galiza, e gañou algún premio, sobre todo era un que reproducía a unha nena dándolle de comer as frutas, non? Nunha das exposicións. Muller que tiña un porvir moi interesante, máis, que raro, verdad? Casa, retírase desa faceta e, bueno, pois asume outro papel totalmente xa, bueno, ainda que seguiu, como haremos despois, pero un pouco cara ao público, pero que esa faceta de pintora pois xa abandonou. Seguiu, iso sí, colaborando ca Sociedade Arqueolóxica, facendo gravados, porque tiña unha gran amistade con Castro San Pedro. Ela seguiu na casa actuando tamén como mecenas, por exemplo, apoiou moito a Quiroga, non? Organizaba no seu palacete, bueno, aquí temos dos gravados que ela fixo, que se conservan no Museo de Pontevedra, muchas das obras dela. Aquí temos a reproducción dun muiño. Esta é unha das fillas, porque imos falar precisamente das Mendoza, non? Das irmáns Mendoza. Ela casou Carmen Baviano con Mendoza, que foi alcalde de Pontevedra. Carmen Baviano era sobriña de Méndez Núñez. Tivo 2 fillas e o que ela, como vos decía, que se retirou do mundo da pintura, pero seguiu moi activamente o mundo da cultura. Na súa casa, que era o palacete, que se chama hoxe Palacete das Mendoza, aquí están as 2 irmás, Concepción e María, pois en ese palacete era un centro de reunión cultural e artística e intelectual de Pontevedra. Xa na época da nai, e as fillas seguiron exactamente o mesmo camiño. As fillas, bueno, contanse moitísimas anécdotas sobre elas, polo seu carácter irreverente, gustabanlle moito pois a diversión, gustabanlle moitísimo disfrazarse, bueno, pois eran máis seguiron tamén con esa actividade intelectual e artística, non?
celebrábanse moitísimos concertos, recitais e diferentes actividades. Elas, unha delas casou, non tivo fillos e logo foron querendo donar todo ao Museo de Pontevedra. Entre as súas amistades estaba Filgueira Valverde, que insistiu moito para que doaran todo, non? Esperaba no interior da casa. Ben, e agora, pois, imos... bueno, e decir tamén, pois, eso, das irmãs Mendoza, que eran moi coñecidas tamén, pois, ao ter esa cultura e dominar varios idiomas, falaban inglés, alemán, pois, todas as fragatas que viñan polas costas, non, de Pontevedra, pois, os mariños, pois, intentaban contactar con elas, porque elas actuaban como intérpretes e traductoras, e hai, bueno, moitas anécdotas que se encontran por Pontevedra adiante. Agora, imos falar desta muller que hai pouco protagonizou en Pontevedra unha exposición, Aurora Marcos, xunto con Ensaña, foi unha das, bueno, foron as comisarias dela, María Viñals, alcumada como tamén a Marquesa Vermella. María Viñals naceu en Soutomaior porque era, o sea, a súa, vedes que o apelido non ten nada que ver con... A Zenobia Viñals, que era a súa tía, casou co Marqués de Soutomaior. Entón, María Viñals naceu aí xa porque veuse tamén unha irmá e entón os tíos dela, o sea, Zenobia e o Marqués non tiveron fillos, entón ela fixe un poquinho ese papel. María Viñals, acumada a Marquesa Vermella, pois polas súas ideas progresistas, frecuentou os, bueno, o ambiente intelectual madrileño e sempre destacou pola defensa dos dereitos das mulleres, non? Foi unha gran activista, colaborou en diferentes publicacións, en diferentes revistas e é autora de moitos artigos, amiga de Emilia Pardo Bazán, que entablou unha correspondencia pois moi importante e decir que ela, en realidade, ou seja, foi, bueno, pois coñecida, xa vos digo, con ese nome da Marquesa Vermella. Ela tamén era unha persoa pois moi interesada pola historia, tiña unha formación tan importante e escribiu tamén diferentes, bueno, pois sobre diferentes episodios da historia da familia, non? Se interesouse tamén sobre iso. Estaba casada con Marqués de Ayerbe, este señor, este é o seu fillo, e aí está, no castelo. Aquí temos un caldo de Sorolla, que reproduce co seu fillo, aquí está ela. Ela, cando morre o Marqués de Ayerbe, casa despois con un médico que é Lluría. Ese médico, Enrique Lluría, que era cubano, deciden montar, cando ela hereda xa o castelo de Soutomaior, hereda xa o título de Marquesa, pois entón deciden montar ali un hospital que en principio é un hospital punteira, o Sanatorio Lluría, e que ao principio ten moita zona. Mais, que pasa? Que era tamén un centro de reunión de importantes figuras socialistas da época e entonces pois aí xa comenzou a declinar, inda que era un centro punteira desde o punto de vista médico, mas comenzou a declinar e acabou na ruína. Entón saiu a Poxa e elas vaise co seu home para Cuba, regresan a Cuba, e entón, bueno, pois ali ela sigue exercendo como activista, unha muller que sigue escribindo e participando en diferentes publicacións, mas despois se perde a pista despois da morte do seu home. Sei que Aurora Marco intentou, bueno, pois buscar un pouco, mas non deu moi ben cal foi o final dela. Bueno, se sabe que sí que foi unha precariedade total, ou sea que, bueno, que houve amizades que lle tenderon unha man porque estaba na pobreza máis... E agora, pois antes falábamos dunha muller navegante e chegamos agora á aviación, ao mundo da aviación, e temos aquí a Elisa Patiño, Chichana Patiño, que era a filla dos duques de Patiño, que vivían entre Pontevedra e Sanxenxo. Chichana Patiño un día en Pontevedra ve
unhas mostras de uns voos, unha mostra de acrobática de José Piñeiro, que era prendada daquel aviador, daquel mundo. Entón, é un día que a José Piñeiro ven en 1913 a Baltar, a praia de San Xenxo, a facer ali unha demostración, ela pide que quere subir ali, non? E entón, ela deixa, e a partir de aí, pois, comezouse toda unha afección por parte dela ao mundo da aviación. Bueno, hai varias adicatorias que a define como a fada dos meus vós, non? O sea, entablaron unha amizade, pero que si era interesante que ela non tivo inconveniente en exercer como aviadora, non? Esta muller, que tamén, bueno, cunha formación culta interesante, non? Pertenecía, pois, a familias potentes, non? De certo poder económico, e, bueno, pois tocaba o violín, era unha muller que tamén falaba diferentes linguas, e María Guerrero, por exemplo, cando fixo unha xira por Galicia, quiso levar a comida, quedou prendada das súas dotes artísticas, porque actuaba en canto acto benéfico había Pontevedra, eso sí, que era unha muller altruista. Mas a gripe de 1918 a levou aos 29 anos, outra muller pioneira, xa que se incorporou nada menos que ao mundo do taxi, foi Lola Traballo. Esta muller a conhecían como Lola da Cruz Vermella. Por que? Porque o seu taxi era como a ambulancia de Pontevedra. Cando había un doente ou unha persoa doente, pois recurría a Lola e levaba a todas partes. Comentaba, bueno, era unha muller, pois eso, desa terrasca, non? Decía que ela non usaba o uniforme porque non era nada femenino. E lle restaba feminidade, e todo eso control. Bueno, o que era paradóxico era que esa muller así tan eso, pois que parara de feminidade cando... E logo, bueno, anécdotas que comentaba que cando a xente subía o seu taxi, ao principio se botaba para atrás, dicindo, bueno, esta muller ao menos rega. Claro, falamos dunha muller que tivo o carné, pois era o único que existía en toda a provincia de Pontevedra, non? E logo xa, no mundo da empresa, temos mulleres pioneiras, como esta muller que se achegou ao mundo da empresa do transporte, que Carmen Durán. Carmen Durán, que foi, bueno, comezou vendendo verdura, coa nai na Praza da Verdura, levaba a cestiña de verduras na cabeza e comentaba a súa neta, pois que tamén andaba sempre, aí decimos, me parece que co peso do mundo na cabeza, pois esta muller tamén ia lavar a roupa que tiña, non? De roupa aí desde moi pequeniña. E, bueno, medrou así, casou con un home que tiña un pequeno coche, deciden Cándido, que se chamaba él, deciden comprar un autobús e a partir de aí montan a empresa de Autos Cándido. Aquí a temos, muller que quedou viva moi cedo, foi quen tivo tres fillos, o cuarto naceu despois ainda da morte do home, meses despois, e ela foi quen de sacar adiante esta empresa, loitando como, bueno, practicaba esclaperlo, o sea, como as rodas dos coches estes eran moito máis baratas en Portugal, non tiñan convinte en irse a Portugal. Bueno, hasta estivo presa, pois, exercer o esclaperno. Como facía a liña de Lalín Pontevedra, pois todo o camiño ese, pois mercaba verduras, mercaba de todo, e tamén practicaba o esclaperlo. En Pontevedra tiña unha pequena tenda, como era unha muller de esquerdas progresista, persoeiros como Celestino Poza mantiñan a tertulia na pequena tenda que la tiña diante ali no garaxe, non? Bueno, comentan que hasta chegou a exercer de controladora, de revisora nos autocares, escallolada, porque tiña unha saúde de ferro, pero non podía abandonar o negocio, non? Esta muller tamén, bueno, pois axudou muitísimo a xente que tiña das distintas aldeas, non? Do percorrido, traía, era quen de coller os paquetes que enviaban a xente prisioneira, e ela ia a Lama a entregar os paquetes, non? O sea, que foi unha muller generosa. No garaxe dela dos autocares deixaba ali aparcar tanto o obreiro viña a traballar a Pontevedra coas bicicletas, o sea, que é unha muller pois que verdadeiramente significou muitísimo para un sector da poboación de Pontevedra. Mais, unha vez máis, temos que falar que cando falas en Pontevedra de Carmen Durán non a coñece ninguén. Por que? Porque morre o home e a empresa non se chama Empresa de Carmen Durán, se chama Viuda de Cándido.
Mais unha vez temos o caso de mulleres afoutas que traballaron aí con mulleres coraxe, mais que logo resulta que neste ao actuar así, pois buscaban o paraulas, non, porque eu sempre digo que podían poñer Carmen Durán, viuda de Cándido, claro, para que a xente seguira recoñecendo a empresa, pero había que poñer o nome delas. Sin embargo, aí temos un caso. Mais, non teño a foto, quero sí recalcar que había outras, como, non sei se coñecedes Pontevedra, na Praza da Ferrería, hai almacenes Clarita, que eran, bueno, eran unha figura de uns almacenes que eran como almacenes Olmedo, como, bueno, Faro de Santiago, non? Así de referencias totalmente de sempre no mundo do textil, non? Bueno, pois a muller sí que puxo o nome ao seu negocio, non? Clara López Santiago, esta muller que tamén foi quen comenzou na Praza de Ferrería vendendo chatolas para os topos que a súa nai, era tan hábil e tan espilida que comprou unha xinja xa de pequena e aprendeu a facer mandís e batas. Entón xa empezou vendendo iso cando había en Pontevedra feira. A partir de aí foi quen de aumentar todo o seu patrimonio e acabou tendo na Praza de Ferrería 4 negocios adicados ao textil. Muller que sufriu a represión tamén na familia, o seu home, que era primo de Camaño, un deputado, sufriu tamén a represión, foi feito prisioneiro, que despois do alzamento do 36, e resulta que tiveron que vender, porque él tiña unha fábrica de gaseosas, tiveron que vender a fábrica de gaseosas, tiveron que recibir doazóns de parte da poboación de Pontevedra para pagar a liberación del que estaba en San Simón. Pagou 100.000 pesetas daquela. E sempre os fillos que ainda viven aclaran, e os netos que aclaran que verdadeiramente iso foi debido ao seu bo traballo nos comercios, non? Porque ela tamén fiaba a xente que non tiña medios, o sea que era unha muller xerosa. Aparte diso, unha filla dela que saía un pouco a nai, pois era unha rapaciña nova, era republicana, paseaba por Pontevedra no coche da empresa do pai, andaba coas gaseosas, e tamén foi feita prisioneira e rapada. Esa muller tivo que facer fronte a todo iso, Clara López Santiago, e foi ela quen de sacar tamén a familia adiante, e hoxe en día ainda siguen almacenes Claritas residuos por un neto delas. O sea que, ao mesmo tempo, soubo transmitir o amor ao traballo, á empresa, igual que Viuda de Cándido sigue funcionando hoxe en día pois cunha neta. E chegamos xa ao mundo das impresoras, ese mundo, bueno, que quero rematar porque non quero ao mundo tamén tan femenino, non? Porque falamos xa das monxas de Ripoll, non? Cando exercían alá no século XV como impresoras elas. Bueno, pois este mundo no que a muller estivo sempre presente nas empresas do mundo da imprenta. As mulleres acompañaban aos homens, estaban aí, inda que era un negocio que a razón social figuraba con nome masculino, elas estaban aí desde un principio. E temos varios casos, por exemplo, o dos as dúas publicacións en galego, non? Que eran a tía Catuxa e o Galiciano, aquí estaba a Viuda de Madrigal, por exemplo. Despois temos o caso de outra impresora, o sea, outra muller que traballou no mundo da impresión, Dolores Loisoto, que foi a muller de Ramiro Paz, que foi fusilado. Ela tiña La Popular, que era imprenta. Dolores quedou viúva con, creo que eran 6 ou 7 fillos, o último naceu despois do asesinato de Ramiro Paz, e ela foi quen de sacar a familia adiante e o negocio tamén. Mais que pasou? Que non somente esas veces era a morte do ser querido, sino que tamén incautaban os bens. A Popular, a imprenta, foi incautada. Víctor Torres exerceu como director da imprenta, por suposto, sin recibir ningún beneficio ao lado, non? O sea, que era incautada e privada dese ben. Ela sacou a familia adiante vendendo teas polas feiras e tiñan tamén un supidor de gasolina, non? E gracias a iso, pois, puido sacar a familia. Cando Víctor Torres deixa La Popular,
Entonces esa imprenta sai a Poxa en Pontevedra e aí houve un acto de solidaridade moi, desde logo, emocionante por parte da cidadanía de Pontevedra que fan boicot para que ninguén acuda a esa Poxa e sacan nunha terceira parte do seu valor. Entonces volve a familia, Dolores Paz e os fillos siguen coa imprenta, máis, unha vez máis, viuda de Ramiro Paz, viuda e hijos de Ramiro Paz, non é? E pasamos ao mundo da fotografía. Cándida Otero. Cándida Otero vive en Pontevedra e ven Felipe Prosperi, un italiano a Pontevedra, a actuar nunha compañía de teatro. Namoran e vanse para Vigo, establecense ali como fotógrafos e son dos primeiros fotógrafos que actúan como tales fotógrafos ali na cidade de Vigo. Vemos que aí hai un pequeno recoñecemento. Vemos Felipe Prosperi e Señora. Traballan, teñen diferentes premios pola súa calidade como profesionais da fotografía. Ela traballa máis ben no retrato infantil e el no resto. Ela queda viúva e logo ela se instala, unha vez máis, non é Cándida Otero, senón que é viúva de Prosperi. E logo alíase con Pacheco. Logo, precisamente, o arquivo dela pasouse para o arquivo Pacheco, que sabedes moi ben que ainda hai pouco unha exposición en Vigo, non? Bueno, o mundo do deporte, temos aquí a esta equipa que é sobre herba. Antonia Sanjurjo, esta viguesa que pusiera de moda este deporte, pois tivo tamén por toda Galiza un pouco de repercusión. Temos a equipa de Pontevedra que participou nunha liga, eu creo que era Coruña tamén, si, con Vigo, Pilar García e a Coruña. E rematou logo xa con elas e con dúas curandeiras que se iron exercendo un pouco polas feiras en Pontevedra, ainda fai moi pouco, que eran Rosa Mirón e a Xavier Dolérez e Rosa de Mirón, xusto. E, bueno, pois fixen así un pequeno percorrido, repito, sobre unhas mulleres que verdadeiramente existen en todas as cidades, pero que en todos os lugares, digamos, en todos os povos, en todos os lugares, están esquecidas, silenciadas e invisibilizadas. E é un labor que temos que facer por parte de todas e de todos, porque creo que é fundamental, non? E nada máis. Tedes a vosa disposición. Claro, agora, bueno, se volveu a editar o catálogo, pero non quedan xa moitos. Entón, bueno, pues puseron estes poucos. Sí. Non, vai dar a propósito de dúas cousas. Unha a propósito de Álvaro de Bendaña e outra a propósito de Carmen Gaviano. Efectivamente, Carmen Gaviano, que eu descubrí esta fin de semana, digo que non tal, pero que quedei despois así de varias horas de lectura absolutamente prendado dos coñecimentos e da valía de esa muller, que efectivamente con 1882 pues casa e acabouse todo, non? Sin embargo, a pesar de ser unha muller recoñecidísima como pintora, onde ela foi a propia decoradora da casa dos Mendoza, que se construiu sobre onde estaba a antiga torre, pois ela foi a decoradora incluso en algún momento a prensa dá a entender que tamén diseñou o mobiliario. Sí, tamén, sí. E, por suposto, tivo moito que ver no que son incluso a planificación dos xardíns e todo iso. Sin embargo, Filgueira, a pesar dese recoñecimento todo que ten como pintora, di que realmente o que o mundo perdeu por súa retirada foi unha grande concertista. Di que era unha muller absolutamente fantástica, fabulosa, no seu coñecimento musical, no seu coñecimento como intérprete, como pintora, como todo iso, magnífica, pero o que o mundo perdeu con esta retirada foi unha concertista. E a outra cuestión é só sobre Álvaro de Bendaña, que efectivamente, a SPG acaba de publicar aí pouquinho unha monografía sobre Isabela de Barreto, seguindo a liña de Xeria e da próxima que vai vir. Hai 6 anos.
Sí, non sei se tedes por aquí un ejemplar. Entón, frente á tradición que reclama a orixe berciana de Álvaro de Mendaña, pois nos estamos seguros que non, seguro dentro do que se pode estar na historia, non? Que efectivamente Álvaro de Mendaña non é do Bierzo, senón que é unha persoa moi emparentada coa Casa de Altamira e xustamente propietario do que en Santiago sigue sendo o Pazo de Mendaña, que teñen a súa orixe na xurisdicción de Mendaña, que hoxe é unha das parroquias do Concello de Touro, pero que era xunto coa Rocha e con Mendaña, digamos, a xurisdicción. E é habitualísimo na familia de Altamira, que están todos eles enterrados en Bonaval, en San Domingo, pois ter, digamos, unha liña mariñeira acompañando ben as conquistas reais, as conquistas das expedicións, ou ben, digamos, sufragando expedicións propias, non? E a Isabel de Barreto, que é de orixe portuguesa, non? Que o pai era portuguesa, se estaba en Pontevedra, pois nós estamos casi seguros, non? Que se Álvaro de Mendaña, pudo pasar polo Bierzo, pero que realmente... Non, claro, a ver, claro. Que realmente a súa orixe... Pois o que pasa nesto aí está, a medida que empeza a investigar e todo, claro. Vamos, que é de Mendaña, parroquia de Touro hoxe en día, e que son os propietarios do que é o Pazo de Mendaña en Compostela, e máis nada. María Xesús, en primeiro lugar, parabéns de 10 ou de 11, porque foi, aparte de ameno e de estarmos moito de... Ainda queda moito por... Claro, pero alguén ten que comenzar e facelo, non? E ademais que é con moitos ou varios focos ao mesmo tempo, non? Entón, o único que se me ocorreu, por se o queredes ter en conta, a vista, xa me parou tamén con algunhas outras publicacións neste sentido, que eu falo, digo, só isto como leitora ou como espectadora, non? Que eu penso que sería moi de agradecer que se marcase ben ou que se subliñase ben a época e a fronteira que existe entre até un momento histórico determinado, Galiza ten poder político. Desde un outro momento histórico está completamente xa privada, está totalmente desorbitada. Porque, por exemplo, o castigo singular a bruxas ou meigas, claro, iso é a Inquisición. A Inquisición é unha institución española. Como la Santa Hermandad, como el Santo Oficio e como o demo que os fixo. E entón, e María Soliño, exactamente, claro, e entón todo iso porque, claro, en historia efectivamente anterior, como falar de Idade Media equivale a non falar de nada, claro, 10 séculos, quero dizer, falar de Idade Media como se falamos do cosmos, claro. Entón, digo, claro, con anterioridade teremos que reparar en explicar a originalidade dunha Xeria, a originalidade de santas galegas, a originalidade xa medieval dunha María Valteira, ou María Pérez, pero claro, en universo feminino, cando un nome chega a nós, é a ponta do iceberg. Eso equivale a que hai miles que significan, vamos, iso coido que é axiomático. Entón, por un lado, entón iso, eu coido que esa fronteira ou esa divisoria, en fin, que ten que ficar clarísima. Logo, en segundo lugar, cando se produce xa unha restauración no século XIX, e xa non digamos no século XX, exactamente o mesmo. Porque, por exemplo, Josefa Iglesias Vilarelle, que eu teño a sorte de ter ese manualiño de leitura. María Barbeito... Carmen Blanco traballou... Sí. María Barbeito foi unha extraordinaria pedagoga, pero o que non traga
Diso non é polo método, A ver, é polo galego. claro, María Barreito é o que si extraordinario se pedagogo, pode ver, xa dixen que ela estaba claro, como tema aí está. Montessori. É unha extraordinaria españolista, quero dizer, porque aí equivale Por suposto que sí. todo que era cultura, Sí, sí. progreso, Claro. era españolizar a poboación galega que estaba moi atrasada. Claro. E, por tanto, non me metas cuñas galeguizadoras aquí. Claro, Claro, sí, eso sí, era, eras. ese era o problema Claro, de fundo. Ese era o tema. Aí está, e hai máis Claro. casos así. Sí. Entón, claro, iso é ese volume, un fillo preclaro dos seminarios de estudos Claro, galegos, por suposto. que é incrível o que Sí, fixo, sí. 7 anos de dictadura, 8 anos de dictadura, e logo Ademais, bueno, é feito que unha eu república, que non me podía parar, pero algo tan injusto como as críticas que recibiu da Asociación esa de Ateo, non? De Sí. traballadores do ensino de Ourense. No, pero era porque O sea, facía a claro, modernidade era a a máis modernidade española. viña, claro. E o galego era unha rémora, e o galego era unha impresionante. Eu Claro, tiña entón, o revolucionario das Irmandades da Fala Claro. e de todos Sí, os sí. adherentes e participantes poderon non acto Claro. aí. Sí, sí. A Revolución Francesa non. Claro, a Revolución Francesa xa sabemos Claro. como a que aumentou Sí, sí, toda sí, sí, sí. a derruba ou a agresión directa de todas as linguas que non eran francesas. Sí, Quer sí. dizer, entón, innovan tanto que din non, a modernidade para Galiza é isto. Isto. A modernidade é en galego e o progreso ou é en galego ou non é tal progreso. Sí, Entón, sí. claro, aí, así que isto é porque, derivado disto, a historiografía, e acabo xa, perdón, No, é porque me entusiasma o traballo que fixestes, vamos ver. É outra cousa, que isto tamén o podedes instar en vos, e todas as que estades traballando nisto. A historiografía oficial galega, con a partir de todo este traballo de campo importantísimo, ten por lógica e como corolario que mudar completamente. Totalmente. Mudar completamente. Porque isto non o hai en Castilla, non o hai no País Vasco, non o hai en Cataluña, sempre sobre as magnitudes da poboación, pero se o hai en Galiza. Entón, só no 19, mulleres diferentísimas, pero agora imos facer un caixón de xastre, non considerando as fotocopias en absoluto, Sí, sí, sí. sino, pero relevantes pola súa intervención Por a pública. súa, sí. Desde unha Juana de Vega, até unha Concepción Arenal, Rosalía de Castro, Emilia Paradozán, Emilia Calé, Filomena Dato, Sofía Casanova, faltan moitísimas máis. Pero entón iso dicirá, señores, pero entón Galiza non era ese recanto atrasado, e mil, eran moitas cousas variadas, como mínimo variadas ao mesmo tempo, porque todas foron intervenientes activas en diversos campos públicos ao servizo de cousas moi diferentes e contrarias, mesmamente. Emilia Paradozán, por suposto, no 19 tal, no 20, igual antagónicas, pero eso revela entón un polimorfismo e unha variedade enorme, pero un papel femenino que a min entón que non me digan que non me falan, non, que aquí houve moi pouco, como moi poucas, non, todo o contrario, ou non coñecemos as proporcións das cousas. Que niveis de analfabetismo había? Vamos, masivos, pero con un plus de feminino. Entón, a partir de aí, temos que empezar a facer peneira en todo, para escritoras e para, en xeral, ser persoas ou mulleres letradas. Entón, isto é, xa digo, importantísimo, pero isto tiña que levar a unha outra, a unha reviravolta e a un non adaptarnos a tópicos. Mire, fálenme. Se me fala vostede de Extremadura, pois fale de Extremadura. Se me fala de medias españolas, fáleme de medias españolas. Pero claro, aquí a cuestión, desde logo, era outra. Agora, todas estas institucións pre-republicanas e republicanas plenas españolas tan de cariz progresista, pero claro, o galego non me toca, o galego aí non me toca, porque o conceito de progreso era, así que co cal cobra moito máis relevo estas militantes do Partido Galeguista ou que fosen amantes da cultura. Pero bueno, que vos te fixen aí, paradóxicamente direche que un día destes, bueno, que estaba con esta charla, houve que me dixo que como falaba tamén
da obra de José Pailes Vilarello, un ensinante, bueno, Sí. dicen, bueno, mira, e entonces empecé con todo este discurso, porque claro, baseábase no tema de que era a verdadeira cartilla, non? Que se entregaba para ler e para escribir, e os dicen, bueno, que verdadeiramente, e me salía co tema de, pois eso, de María Barbeito, do tema das correntes innovadoras, pero, digo, pero que bueno, Maior se representaba maior naquela innovación época que meter o galego nas cosas. pero como método era, entendes, digamos que seguindo as líneas conservadoras, pois xa había, pero ainda agora, está ese discurso aí que dices, bueno, mira, iso é aplicar un sistema totalmente de fora, vaya, españolista. Sí, sí, pero non lle puiden decir así, non? Non, xa. Claro, pero... Si até mestras simplemente con boa vontade ou humanitaristas, Sí, sí, até se tiña que valer do galego a forza. claro, o que me comentabas da túa nai. Verbigracia, por favor. ¿Cuántos años tienes? Negros blancos, negros dous blancos dous. Sí, sí. Claro, En 2018 que nada. Pero bueno, Eso era revolucionario. E o plan pedagóxico do risco igualmente. igual, porque nada, precisamente le dar o galego a todo dignificarlo, bueno. Pero bueno, ainda estamos nos minutos, sí, No, bueno, Pues mil gracias. gracias.